Silencio, por favor. Silencio, por favor, os invitados. Prego que guarden silencio, por favor. Silencio. Señor Balseiro, canta pasión para nada, para decir que van a intentar. Esa tanta pasión y tanto discurso para ningún compromiso. ¡Oh! Tanche revoltos. Tenemos a alterar máis. Para non alteralos hai que ter o discurso do PP, algo totalmente imposible, porque cada cousa que diga a oposición altera o Partido Popular. Ben, o problema da empresa Vestes Nacelles de Viveiro, o ERE presentado pola empresa, ten consecuencias non só para os traballadores e traballadoras e súas familias, sino que ten consecuencias para toda a comarca da Mariña, que ve como nos últimos anos de crisis vai desaparecendo, igual que no resto de Galiza, todo o tecido empresarial que sustentaba a sociedade. Na Mariña Luguesa, según os datos do mes de marzo, hai preto de 5.000 demandantes de emprego, o que representa un 41% máis que no comenzo da crisis no ano 2008. Alén das consideracións expresadas polo propio Comité de Empresa, ao que desta tribuna lle expreso ao noso apoio e solidaridade, igual coas súas familias, as familias dos traballadores silencio, que se ven favor. Amenazadas silencio. No seu futuro pola decisión da empresa, coido que é necesario marcar esta situación as decisións políticas tomadas polo Goberno do Estado, o Goberno galego e o propio presidente Núñez Feijóo. O Partido Popular é responsable directo de que hoxe milleiros de traballadores e traballadoras, centos provintes do sector da enerxía, estean engrosando as filas do desemprego e da emigración. Levaron ao desemprego e a migración a centenares de traballadores do sector da enerxía e impediron a creación de centos de empregos no sector. Vostedes, señoras e señores do Partido Popular, decidiron ser os valedores das grandes empresas enerxéticas e entregarlles multinacionais un sector estratégico para noso país. O Partido Popular de Galiza optou por impedir que empresas galegas entraran no sector, evitando que se rachara co modelo oligopólico que dominaba e siga a dominar no noso país. A súa decisión deixou un rosel de empresas que pecharon ou ficaron baixo seres. Pero estas medidas empresariais non responden só á pésima política enerxética da Xunta. Estas medidas teñen moito que ver coa reforma laboral imposta polo goberno do señor Rajoy. Para as multinacionais estranxeiras, gracias á reforma laboral, a necesidade de presentar contas consolidadas cando o despido colectivo se restrinse a casos en que a sociedade teña o domicilio en España. Restrinse as posibles causas de nulidades de ERE nos casos aos casos onde se vulneraran dereitos fundamentais e liberdades públicas. E limitou tamén a posibilidade das demandas individuais que quedan restrinxidas a cuestións de carácter individual que non teñan sido obxeto da demanda colectiva. O conflito de Vestas non é novo. Xa no ano 2014 hubo celebrar unha folga de 24 horas en contra da flexibilidade da xornada que quería impoñer a empresa de 200 horas o ano por traballador. No fondo do actual ERE sigue o interese da empresa por reducir a contratación eventual e aforrar así os custes salariais ampliando a xornada do personal indefinido a precio de saldo. O modelo que cada vez sigue máis empresas ou os traballadores aceptan precarizar as súas condicións laborais ou se lles aplica un ERE. Esta é a chantaxe que se esconde tras a contrarreforma laboral que só serviu para precarizar e destruir emprego. Esta chantaxe a levan adiante e se lle consinte a empresas como Vesta, a factoría con maior facturación da provincia de Lugo, por non falar das axudas públicas recibidas. Según o informe Andar Arran de 2015, só 10 empresas asentadas na Mariña lograron superar os 10 millóns de euros de facturación. A primeira delas é Vestas Nacelles, que ostenta o liderazgo con unha facturación superior aos 642.000 euros. O informe Adán reflite tamén o impacto da crise na Mariña. Excepto Vestas, todas as demais empresas viron como durante estes anos os seus ingresos se reduciron, reduciu o seu movimento económico a mínima expresión ou incluso chegaron a desaparecer. A contrarreforma laboral, a maioría dos despedimentos eran despedimentos improcedentes
improcedentes. A partir do ano 2012, a maioría dos despedimentos son despedimentos obxectivos, é dicir, que pasan dunha indemnización de 45 días a unha indemnización de 20 días. Así, si no ano 2008 os despedimentos obxectivos supuñan nada máis co 10% do total dos despedimentos do Estado, no ano 2012 os despedimentos obxectivos superan o 77% de todos os despedimentos, é dicir, un auténtico abuso empresarial apoiado e promovido dende o propio goberno coa súa reforma laboral. Pero ademais tamén as indemnizacións por despedimento reducíronse nun 22% entre o 2011 e o 2012. Polo tanto, señor Balseiro, por moita pasión que poña, si quere defender os traballadores, vota a favor de anular esa reforma laboral que matou a clase traballadora e lle quitou todos os dereitos. Nada máis. Gracias, señora Martínez.